Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Recordos. Acórdavos aquel día que fomos a apañar cogomelos? Eu nunca fun a apañar cogomelos. Sí, o día que o pasamos tan ben que acabamos bañándonos no lago. Ai, xa me acorda, foi un día maravilloso. Outro día que o pasei moi ben foi cando pensamos que había un león agochado entre as matogueiras. Era Alfred a roncar. Mima! Fuxe, Mumu! Hai un monstro monstruoso! Socorro! Hai un monstro! Queríanos comer e tivemos que sair dali correndo. Ai! E aquel día que atopamos un ovo no chan e logo naceu unha tartaruguiña, moi ben o pasei facéndolle de mamá, para que a pobre non tivese medo. Rapaces, aquí está o ovo, mirade. Polo que se ve, é dun animal pequeno. Pois a min pareceme un ovo de dinossauro. Era che boa, iso é un ovo de vaca. Para min que é un ovo de avestruz, pero non o teño claro. Dada a miña ampla experiencia no eido das ciencias animais, deduzo que este é un ovo de... Moveuse. Ides ver como sae unha vaca. unha pata. E a outra pata. Que lindas. Ai, que feitiño. Encántame. Botou anda. Que bonito. Moi rápido vai. Non o vaiades pisar. Ai, ai. Ai, que cousiña bonita. Mamá. Ai, mira, pensa que ti é a súa mamá. Que mamá nin que nada. Oi, iso non ten xeito. Eu non son a túa mamá. Vaite daqui, vaite. Mamá. Mamá. Detrás de min non veñas, que eu non son a túa nai. Marcha, bicho, que a túa mamá ha de vir agora. Outra vez no chan, este choio non é para min. Non mires así para min. Díxenche que non me mires así. Que feitiña! É tan bonitiña ela! Que pasaba? Queres un biquiño? Anda coa mamá, pequerrecha. E despois que foi da tartaruguiña? Apareceu a nai e marcharon as dúas xuntas. Pois a min acórdame o día que coñecín a Alfreda. Era tan guapa. Namoraches de dela nada máis vela. Foi algo así como amor á primeira vista. Alfred, unha cadeliña cuspida a ti. Podíades facervos mozos, despois casar e despois ter cadeliños. Boa tarde, amigos. Vexo que trouxeste a miña ovella. Grazas, fostes todos moi amables. Foron moi vos migo. E prometinlle ao Alfred que o había recompensar dándolle un biquiño. Se queres doulle eu o bico. Boa tarde, que tal? Para min que namoraron. Que bonito. Pois para min, un día moi especial foi cando pensaba que non me facíades caso, que vos esquecera que facía anos. E ao final, tiñádesme preparado unha festa. Parabéns para ti nesta data querida. Moitos anos de vida. E isto? Hai que ver como sodes. Pero se eu pensaba que vos esquecera a todos que hoxe facía anos. Estou tan contento que me entra gana de chorar. Moitos parabéns, Milo. Aquí tes o meu regalo. E
Este é o meu, un pastel para todos. E este é o meu parabéns. Moita felicidade, Milo! Fixestes deste aniversario o mellor de toda a miña vida. Veña, que é hora de que o celebremos. Ben! Para min foi fantástico cando lle aprendemos a abella a apañar pole. Eu máis ben diría que foi espantoso. Milo dixo que non me ia facer mal, pero como me pica, enfádome. Cando chegue vai ser mellor que agache a man para que non se me achegue. Pero se fago iso, vais enfadar ela. E entón pícame fixo. Cando chegue, vai ser mellor que fuxa. Xa case está aquí, que medo teño. É un lisco. 1, 2 e 3. Unha abella! Ai, socorro! Acudídeme, por favor. Hai unha abella que me quere picar. Alégrome moito de que sexamos amigos e de que compartísemos tantas experiencias. Eu tamén me alegro. E as que nos quedan aínda. Aí falaches, Talalo. Viva a tropa de trapo! Hip hip, hurra! Hip hip, hurra!